A biblioteca, un honor contar contigo na casa de toda a comunidade escolar do CEP Xosé María de Arriasegade. O teu currículo é tan extenso que me levaría moito tempo facer un relato completo. Acho que é suficiente dicir que eres Premio Reina Sofía de Composición, académico da Real Academia de Bellas Artes da Coruña, mas o próximo 16 de novembro, no 6º Memorial Mireia Dieste, imos ter a sorte de poderte disfrutar no doble papel de compositor. O programa completo foi composto por ti e como intérprete das túas propias obras, algunha delas a catro mans con Margarita Aviso. Como te sitúas en sendas actividades? Entendo que máis como compositor que como intérprete, máis en calquera caso, como iso de enfrentarte a un concierto coa túa propia obra encima do palco? Bueno, un prazer, moitas grazas. A parte de compositor e de pianista, en tempos estaba absolutamente ligada. Xa non falemos do século XIX, onde están os grandes compositores que tocaban a súa música, a súa propia música, non? E, bueno, temos reflexionado sobre o feito de que cando o compositor deixa de ser o seu intérprete, o seu propio intérprete, o intérprete da súa música, desaparece, perde identidade o compositor. E iso se pode comprobar perfectamente, o sea, os últimos grandes compositores pianistas do século XX, no? Gershwin, Rachmaninoff, Prokofiev, que eran grandísimos intérpretes e grandísimos compositores. A partir de aí, o compositor perde identidade. Entón, o compositor, eu falo do compositor de Mesa Camilla, no? Onde eu estou metido, tristemente, aí, que é o señor que traballa na súa casa, fai o seu produto e, despois, hai alguén que o interpreta, non? Eso está moi ben dende un punto de vista porque te permite ter un xuicio máis obxectivo, con certa distancia, comprobar como collen a música outros intérpretes, que fan con ela, onde están os teus problemas. É unha maneira de traballar, unha vez rematada a obra, no? De seguir traballando na obra para pensar que debo facer ou non debo facer para o futuro. Pero eu é certo que, bueno, tiven unha experiencia nos primeiros anos despois de rematar a carreira como pianista normal, vamos, do máis normal. Pero bueno, naquela época non abundaban encontrarse pianistas que, bueno, pues que acompañaran e fixeran así ese traballo práctico, non? Eu fixen, bueno, bastante, incluso pisei o escenario con algún grupo, dúo, nunca solo, non? Porque era consciente das miñas limitacións. Pero despois pasaron os anos, por certas circunstancias de algún concerto que a xurdir, pois, dixen, porque non vou tocar eu as... Non podo tocar todo o que teño escrito para piano, porque hai obras que son moi difíciles, pero pensei, bueno, podo tocar estas. E sento, bueno, sinto unha satisfacción grande, e a vez, bueno, pues, obriga a estudar. Pero son consciente de que perdemos identidade, o sea, a figura do compositor illado, ese que aparece nos créditos das películas, algún sí que é moi realmente famoso, o sea, Morricone ou John Williams trascenderon eso, ¿no? Pero somos grandes existencias, pero en xeral, pues, é unha persoa como guionista, que tampouco sabemos moitas veces que fai o guión coa importancia que ten, ¿no? un film. E é unha figura que perde identidade, cando un quere estar aí e comunicar, porque escribimos música para comunicar,
pois esta é un elemento importante que eu agradezo a invitación do Memorial para poder eu participar aí coa miña música. Humildemente, xa digo, son un compositor que ocasionalmente interpreta a súa música. No programa precisamente que presentas no auditorio Arcos Moldes, há un fío condutor evidente, que é a cantiga popular. Todo o repertorio son evocacións de repertorio que vai desde o piano de salón até a cantiga de taberna. Non sei se me permites este tránsito, non? En certo modo, o teu repertorio é un lugar común ou un cruzamento de rúa para o encontro de todas as músicas galegas, non? Que opinas sobre isto? Pois sí, efectivamente, é eso. E ademais, estaba, mentras agora falabas, estaba indo precisamente ti, como músico importante que és, dende a perspectiva de que todos imos meter man na música, na nosa música tradicional ou popular ou de taberna ou como queremos chamada, non? O que está aí a nosa intrahistoria, a nosa banda sonora propia e colectiva dun pobo, non? Entón, cando un é músico e traballa ese material e ten esta cousa de estar recreando, facendo, argallando, metendo a man aí para ver eu que podo facer con isto. E cando estás a ver que hai moita xente que o fai dende distintas ópticas, todas respetables, dende jazz, dende o pop rock ou outras músicas demais, eu botaba en falta, a parte esa do piano clásico, a ver como o explico, non? Porque isto hai que ter aquí as fronteras, hai que telas un pouquiño delimitadas. Que non pasa nada, porque eu nese sentido carezo totalmente de prexuízos para este asunto. En fin, eu mesmo moitas veces digo que esas lecturas que eu fago, por exemplo, no piano, sería, digo eu, a música de ascensor, pero ben feita, non? Fina, non? Recordo aquelas orquestras que facían aqueles arranxos de Ray Conniff e demais, non? Estaban moi ben traballadas, non sei. Estaban traballadísimas, non? Pero bueno, por alguna razón quedaron susumidas ali na banda sonora mentre estabas na consulta do médico esperando, non? No ascensor. Hai que ter cuidado, igual que mesmo cando se fala de música de salón, que ás veces parece que é unha maneira de denigrar ou de colocar nun pelán inferior. Todo eso non é bo para a música. O que sí hai que facer, o cando un quere, xa digo, meter a man aí e facer o seu propio produto, ser honesto e sincero. Eu, como por esa parte do piano, do coñecemento técnico e desa parte da historia, pois eu teño un mundo aí de piano romántico que, bueno, que ten un peso na historia absolutamente fundamental, non? O sea, xa non vamos falar de Chopin e demais, pero logo dos impresionistas, de Debussy, o sea, e ese piano que ten un virtuosismo, unha tímbrica de xogar cos colores, coas armonías, o meu mundo fundamental como compositor é o mundo da armonía, non? De buscar enlaces armónicos interesantes, coloristas, sorpresivos en algún momento. Bueno, eu pensei que podía ser unha experiencia. Eu recordo, mira, teño que decirlo porque todo está inventado. Había un organista e pianista cando era rapaz, Guillermo Alemany de Luis, non recordo ben. Bueno, tamén morreu xa fai anos, un tipo cun talento excepcional. E eu recordo, debía ter 18 anos, porque estamos a falar dos anos 70. Este home, había unha tenda en Coruña que se chamaba Bambuco, e este home, sentado nun piano de cola, facendo unha versión propia dunha noite negra do trigo. Recordo perfectamente tocando la menor, así, dos, y la dos, y la... E que eu quedei sorprendido, non me olvido esa experiencia. El falaba de que ia gravar un disco con pezas galegas tocadas ao piano facendo as súas versións. Era o tipo que era organista, estaba acostumbrado a improvisar, non? Órgano, improvisar. Os organistas vos ten unha... forma parte da súa formación improvisar, non? Era un tipo que... un talento. Pero logo non fixo o disco, non fixo nada. Ele estaba... pero quedou meso. É dicir, esa posibilidad de que o piano... que eso, na miña opinión, falta desa
visto de esa maneira, o sea, as referencias que temos dos grandes pianistas, compositores galegos, empezando por Adalid, exactamente non fixeron eso. Ahora que está Margarita Viso estudando a Manuel Martín, sí, fai coas óperas, ¿no? Que era, bueno, pues era un mundo a nivel de música casi popular para facer as versións pianísticas das obras que estaban de moda, das óperas de moda, el Trovatore e demais. Pero exactamente con as pezas galegas falta eso, non hai, nin por parte... Hai, no caso de Gaos, cos aires galegos, probablemente, pero tampouco está buscando ese virtuosismo pianístico. Está a búsqueda dun acor impresionista. Sí, pero non exactamente o que entendemos sempre por esta peza de concerto de piano que ten un empaque, unha presencia a nivel de concerto, ¿no? E todo isto, por suposto, con un absoluto respeto polo original, ¿no? Aportando a miña visión. Observación do repertorio tradicional teño constatado como no proceso de composición dun músico académico sobre un tema tradicional da impresión de que non existe a rixidez de ser fiel a unha fonte original, ¿no? Poñamos por caso unha partitura dun cancioneiro, ¿no? Mais ben, esa melodía tradicional está moitas veces no repositorio íntimo do compositor. Isto no teu caso parece evidente, ¿no? Que son pezas que tes absolutamente metabolizadas, ¿no? Que evoca diante do piano de un modo natural, produciéndose en uns casos sutis variacións sobre o original, en outras, pues, máis, digamos que variacións máis grosas, ¿no? Na miña opinión, cando un músico como Beethoven, Tchaikovsky ou calquer outro, ¿no?, musican algunha peza tradicional, fixeran unha especie de pacto fáustico, ¿no?, porque toman o alma, o espírito desa melodía tradicional para asegurar esa inmortalidade, de alguna maneira, ¿no? Como ves tú este tránsito do tradicional, en el que xa o comentaches agora así un pouco por encima, como ves este tránsito do tradicional, do popular ao académico, ¿no? Este proceso de levar unha melodía tradicional a unha partitura académica? A ver, eu quero eliminar de todo este proceso calquera asunto que teña que ver coa investigación, coa musicoloxía, con situarme nun estadio superior porque estou a utilizar un piano de cola ou unha orquesta sinfónica. Para mí é basicamente a actitude dun artista, nesa parte entra exclusivamente o artista, a persoa que manipula o material, que colle o material e o leva á súa propia reinterpretación. Nada máis que eso. Porque senón, bueno, eu xa digo, non teño outra pretensión, non? Senón estaríamos aquí confundindo todos os conceptos. Primeiro, un absoluto respeto por o original. Segundo, como ben dís, algo que está na túa propia historia. O sea, xa non recordas cando escuitaches es unha noite negra do trío O Galopín, non teño nin idea. É dicir, eso como cando aprendiches a ler, pois que sei. Está aí, está metido. E como eu o entendo? Por que meu? De feito, agás a cuestión da fantasía sobre García Abril, porque eu tiña relación con él, e quise, bueno, ter unha homenaxe, non, a él, e porque era, ademais, un caso concreto para un concurso que había de piano e demais. Eu non... todos os temas son de música galega. De algún xeito, como se eu, polo feito de ser galego, tivera a potestade ou a posibilidade de poder coller esa música manipulada. Como unha lingua materna e unha lingua adquirida, non? Efectivamente. O sea, isto é meu. Eu o collo partindo do respeto que teño, porque noutros casos teño feito directamente variacións
o caso das variacións sobre o Rosa de Abril, por exemplo, que son variacións xa formais, con unha estrutura perfectamente académica. Xa non é xogar con unha fantasía. Pero despois todo o mundo de fantasías e de arranxos, moitísima música, non? Pero isto é interesante, efectivamente, a lingua materna e logo a lingua, aplicar a linguaxe aprendida a eso. Pero dende a óptica do artista que traballa con absoluta libertade. E que, insisto, é dicir, se o estamos a facer tantos noutros ámbitos con outros criterios expresivos e interpretativos, eu quero facelo tamén, porque penso que esa parte tamén hai que aportala. E todo iso, evidentemente, é enriquecedor. É dicir, eu teño que dicir unha cosa, e eu teño que dicir con satisfacción. Se Elina Garanza, que é unha das mellores cantantes do mundo, está a levar a cantar por todo o mundo os meus arranxos de Lela, é porque o arranxo para a súa voz e con o acompañamento da orquesta lle permite era un lucimento. Entón, eu estou aportando, senón non a cantaría. Se quedara nada máis que na versión, pois a mellor, que fixeron outras persoas, que hai moitísimas e distintas e interesantísimas versión, pois non teríamos a un cantante lírico, un cantante de ópera, como se di habitualmente, cantando esa música. Entón, penso que pode aportar. Non pretendo ocupar o espazo que está reservado aos orixinais. É máis, eu, dende o meu punto de vista como académico ou como, digamos, como músico que trata de levar a cultura galega, de axudar a levar a música galega, insisto moito no coñecemento das versións orixinais. E, ás veces, teño este medo de que pastiche, non? Que esta a palabra, decir, o peligro de que alguén dixera, pero mire, deixe estar, non poña as súas manos sobre Mozart, non? Deixe estar a cousa como está. Con algunha, penso que o mellor o respeto ten que ser maior, coas que son verdadeiramente a identidade nosa, non? Caso paradigmático o mellor de Negra Sombra, non? Pero como realmente está a saber que se siguen a facer versións de toda a índole incluída a Negra Sombra, pois eu penso que dende ese punto de vista artista o fago. Bom, coloquemos agora o foco nas fantasías. As cuatro fantasías que nos presentas en concerto son o teu mundo sonoro, expresivo, particular, é obvio, é evidente, non? Mas cada unha delas é un mundo sonoro contrastante coas demais, non? Ou polo menos a mí me evocan sonoridades diferentes, de alguma maneira, non? Até que ponto a túa intención incorporar a ese repertorio o teu carácter, a túa sensibilidade, ou son elas de alguma maneira as que te dominan, as que te levan polo seu rego, non? Polo seu camiño. Ou estamos, como me parece, non? Ante un combate, digamos, entre sendas perspectivas, non? Unha especie de loita entre o propio e o que as melodías me dictan, non? De alguma maneira. Sí, e logo entre todas forman, hai unha posibilidad de formar ciclo, E eso que estaba no que ti comentabas de algún xeito, cando tes feita a primeira e pasas a seguinte, que tempo despois evidentemente recordas a outra que tes feita, tratas de buscar como a lei da compensación de que forme parte dun todo coa outra, e así sucesivamente van engadíndose todas e formando un todo, e un todo que efectivamente son todas as aristas do carácter ou da maneira de ser da persoa que fai as cousas, non? Que despois, unha cousa cando estás a facer e logo cando escoitas dende fora. Eu, como van pasando os anos, teño a sensación, a veces cando escoito dende fora, que é música dun tolo, directamente, dun tolo, non? Porque é toda a base de contrastes moi fortes, pero esa é a personalidade de cada uno, non? E seguramente, bueno, é que todos os músicos temos aí unha cuestión de para todos, en todos, do consenso máis absoluto, que é Beethoven. E Beethoven é o pai dos contrastes. É dicir, non existe un compositor con maior capacidade de contraste rítmico, textural, de dinámicas, de todo. Non? Me parece que marca esa maneira de traballar. Non? E algún como eu, bueno, pues estou sin domar ao mellor, non? Nese sentido. E teña esa sensación, pero este é un tolo. Non? Pero bueno, si é certo, xa hai por aí todo ese carácter, non? A ver, eu estou aplicable, como vou decir, tanto para o piano como para calquer outro instrumento. Eu penso
que a literatura do instrumento, a literatura que quedou a través dos séculos dese instrumento, marca clarísimamente cal é o tratamento que ten que ter ese instrumento. É dicir, evidente que pode ser que sei, a frauta está íntimamente relacionada con un ambiente pastoral ou bucólico, ou con unha xilidade impresionante, ten unha capacidade de vocación. Claro, pois que coller unha frauta para andar escribindo notas largas en un plano moi contemplativo, pois non parece que sea o instrumento máis axeitado, non? Bueno, fundamentalmente coa voz humana. Cando eu escoito cantar un cantante facendo experimentos que están a forzar o instrumento, a sacalo do que é o seu mundo, pois, e o piano ten un tratamento ao longo do tempo que non podemos escapar dele, que penso que ademais o que está a escoitar a música está esperando que ese instrumento e esa obra proporcione as referencias que un ten dese instrumento. Entón, a peza pianística ten que ter unha sorte de efectos, de recorrencias compositivas que están aí, están todas inventadas, evidentemente, por suposto, e que o intérprete colle a súa vontade segundo o momento. E, entre todas esas fantasías, pois van formando un corpus de certas recurrencias compositivas, que o compositor ten máis afinidade con unhas que con outras, a maneira de distribuir os acompañamentos, o canto, etc. Non? Pero que hai que utilizalo, non? E buscar aí a riqueza e a diversidade dentro da monocromía un pouquiño que ten o piano como instrumento. Entendo que a primeira vez que as vamos a poder escutar xuntas. Sí, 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 e por parte do compositor, ademais. E unha delas... E cunha orden preestablecida polo compositor. Sí, bueno, eu son un pouco maniático coa orde tamén polo tema das tonalidades, non? Bueno, coa cosa que te queda de escribir sonatas en tres ou catro movimentos, que tens sempre que ter en conta o elemento... Eu acabo de rematar a zarzuela esta de Luces de Bohemia, remata na mesma tonalidade que empeza. E, bueno, non pasa nada, son dúas horas, hai un descanso, son dous actos. Pero que non olvido que Don Giovanni, que son dous actos, son 4 horas casi, pois tamén empeza en re menor e acaba en re maior. O sea, son manías xa de decir, bueno, teño que pechar o círculo. Entón, as 4 forman un certo, teñen unha certa relación tonal. O segundo bloco do repertorio son as 3 pezas populares para piano, interpretadas a 4 mans, xunto con a túa compañeira de oficio e de vida, Margarita Viso Soto. Falanos un pouco destas 3 pezas que imos estrear no Memorial Mireia Dieste, e tamén como iso de compor para 4 mans, cando dúas desas mans son a da persoa coa que convives, a que amas, mas tamén vai ser a primeira crítica, no? Unha crítica a tempo real, dito así un pouco a modo de broma, non? A pé de obra, non? Ou a man de obra, cando estás compoñendo, non? Cando estás creando esa peza en concreto. Sí, que é a muller que amo e que admiro, non? Que eso está absolutamente relacionado, non? Pero é que é curioso, porque Margarita e Maiseo fai máis de 40 anos, pois, cando éramos estudantes do conservatorio, quedábamos para tocar a 4 mans, porque disfrutábamos moitísimo. Os dous, nesa parte, botábamos en falta que non podíamos facer música de cámara. Tampouco había tantos instrumentistas nesa época, non? Que quixeran, pois, tiveran esta curiosidade. Non había, pois, violinistas ou para poder quedar e facer así un pouco de música xuntos, non? Entón, como tiñamos a posibilidad de 4 mans, pois pues, facíamos. Ela xa estaba con Adalid, e collíamos a sonata, chegábamos ata onde podíamos e demais. Bueno, pasaron máis de 40 anos e seguimos igual, ¿no? Tocando moito a 4 mans. Bueno. Pero agora as obras subtúas. Sí, bueno, porque era ainda non empezou, que cando faga unha das obras, e logo tivemos a experiencia que foi cando naceu o noso fillo, del Jardín de Margarita, ¿no? Que era unha colección de pezas
moi, bueno, moi dese momento tamén, os dous, o xardín de Margarita, que era ela, non? Bueno, son recordos, a verdade, que fermosos, non? Pero pasa o mesmo, tampouco, mira, que penso que o xardín de Margarita creo que nunca o tocamos en público, os dous, está tocado, por outros pianistas, non? Sí, creo que non o tocamos xuntos. Bueno, é unha experiencia maravillosa, pero que claro, non se esta parte de compartir a música non hai outra cuestión, non? Constantemente un mira para o que fai outro, acaba de facer unha versión das cantigas de Martín Codas que a mí me ten absolutamente abraiado, non? Pero iso é maravilloso, porque non, bueno, creo que en vexa non temos un por outro, o levamos bastante ben isto de ser músicos os dous, e compositores, bueno, ela fai máis cousas, entón eu teño máis tempo para dedicarme á composición e fago máis música. E estas, a verdade, que non naceron para aquí, naceron para un dúo de pianistas, un tipo que fixo un traballo, fixo o traballo fin de máster sobre a miña música, fixo un Pablo Rodríguez, que é profesor de piano no Conservatorio de Vigo. Pero bueno, imos estrealas, porque esas pezas se van a estrear en Rianxo este próximo día, que é unha satisfacción grande, os dous, bueno, estamos na mesma, pola miña parte, na mesma actitude, xa digo, de respeto e demais, respecto das variacións e das fantasías. Teñen outro tipo de título, curioso, non pon fantasía, vai directamente tres pezas sobre temas populares galegos, porque hai pouco de fantasía, ainda que hai, pero hai pouco de fantasía, e un pouco máis de achegamento original. Porque hai o interese, por exemplo, pues, no caso de manter unha muñeira, non? Pois xogar cos diálogos entre os dous no piano a catro máis, ese xogo, máis que estar fantaseando, máis rítmico, máis pensado, casi estritamente como unha muñeira, menos deconstruído que nos outros casos cando eu interpreto solo. Entre outras cosas, porque non sería doado facer un piano romántico con moitas esfumaturas destas, moitas cadencias e moitos arpexos tocando a catro máis. Entón é máis práctico facelo menos fantasioso e máis cerca do original. Ben, por último, e xa que estamos nunha escola, podes falarnos algo da tua relación coa música para crianzas? Eu, personalmente, bueno, xa, creo que xa che dixen algunha vez, adoro os juguetes, non? Que creo que a primeira obra que publicaches con Dos Acordes, sí. Creo recordar. E mesmo estamos a espera agora dunha ópera infantil, Oca, que estará no Colón en decembro. O 13. Sí, se non estou equivocado, non? Entón, bueno, como esta relación, non? Un pouco como ten que cambiar de alguna maneira, non? A túa forma de entender a música cando a quen está dirixida a nenos, non? Que non a adultos ou a persoas máis formadas, digamos, nunha música de tipo académica ou de teatro, non? Por decirlo de alguma maneira, de espectáculo. Pois a actitude é a mesma, non hai que forzar nada, por lo menos no meu caso, eliminar o patos, que bueno, moito da gofa dramática, patética e demais, eliminar o patos e eliminar as dificultades, non? O sea, facilitar. Eu recordo aquelas partituras facilitadas que había para os nenos que empezaban, non? Que buscaban que o rapaz poidera chegarse a... E aplicar distintas fórmulas, caso que ocurre en xoguetes, non? Un movimento perpetuo, un vals, un minueto, é dicir, todo, buscar as fórmulas rítmicas, sobre todo moi rítmicas, sempre, unha maneira de enganchar o... Pero non teño que forzar nada, para mí é unha etapa da vida que eu seguramente manteño bastante viva, non ser un neno,
ser inocente, porque o noso traballo, sobre todo para un compositor, hai que ter un nivel de inxenuidade, non? De inocencia brutal para ter 63 anos e seguir facendo cousas que ninguén te pide, escribir música porque é a túa maneira de expresar, de comunicarte co mundo e cos demais, é a única maneira que conoces, é o único que sabes facer, e seguir facendo eso, cando nin da cartos, nin... eso é, hai que ter un espírito inocente, inxenuo, é sano nese sentido, non? Bueno, entón, para mí, achegarme ese mundo infantil. Teño feito máis veces, incluso. Eu recordo das primeirísimas obras que escribín, Se tenemos unha estrela que estaba editado en Arte Trifaria, que era editorial de Rudesindo Soutelo, e estaba editado, que eran sete pezas, seis niños e unha estrela, seis meniños e unha estrela, porque Rudesindo titulaba así, seis meniños e unha estrela. Eran seis, sete, a estrela final, a variación final, sete pezas, o neno a escola, o neno o libro, o neno era, o neno e tal. E estivo editado. O que pasa é que circulou máis a de juguetes, non? E, bueno, a experiencia de Oca, pois tamén, poder facer unha, penso que a primeira ópera, exclusivamente con nenos, non? Penso que sí, non sei, pero non teño... Con Vitor Pau? Non, vai dirixir Fernando Briones, os Gaos, o libreto de Gloria Rico, que fora axudante de dirección de Manolo Lourenzo en Guarame. Ela ten unha compañía de teatro en Punto, aquí en Santiago, e fixe un traballo fantástico para crear unha historia que tivera ese atractivo para o mundo infantil, o xogo da Oca, non? Bueno, é outra maneira de traballar. O que hai é que querer aos nenos, e que non se aburran, non? O sea, é que buscar a maneira de que estén disfrutando, non? Estas cousas. De ver un neno aburrido e que acaba odiando o conservatorio, a música e Mozart, eso. E temos moita responsabilidade, toda a responsabilidade dos maiores respecto desos casos, desa cantidad de casos que conhecemos, de talentos que deixaron e acabaron odiando a música porque tiveron malos orientadores, xente que orientou moi mal. Iso que digo eu, vamos a levar os nenos a ver a Flauta Mágica, que é unha ópera para nenos, porque xa é ali papagueno un minuto cantando un área moi simpática. Non? Son tres horas de ópera alemana, eso nin eu aguanto cómodamente unha ópera alemana de tres horas. Bom, pois, obrigado pola conversa. Un prazer. Moitos anos de música. Moitas gracias.